O 24º Congreso Internacional de Xeriatría e Xerontoloxía, inaugurado na Cidade da Cultura de Santiago de Compostela, contará coa participación de Michel Poulain, membro fundador das Blue Zones Areas, un proxecto que busca identificar áreas a nivel mundial cunha esperanza de vida normalmente alta. A Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría, xunto coa matriz estatal, tentará convertir a comarca da Terra de Celanova na sexta zona azul do mundo. O presidente da Sociedade Española de Xeriatría e Xerontoloxía, José Augusto García Navarro, móstrase confiado en que se conceda. Temos esperanzas en que se cumpran as condicións necesarias e, senón, seguiremos traballando, aclara. Este recoñecemento implicaría un impulso moi importante na investigación tanto de factores xenéticos, ambientais e de condicións externas que expliquen como chegan a vivir tanto as persoas do sureste ourensán. A comarca convertiríase con este nomeamento na terceira zona azul en Europa, despois de Cerdeña e da illa grega de Icaria, e uniríase a Loma Linda en California, Nicoya en Costa Rica e Okinawa no Xapón. García ve como objetivo prioritario erradicar o edadismo, traballar en concienciación para, como sociedade, abandonar as connotacións negativas asociadas a unha idade avanzada e combatir as dinámicas de soedade na que caen moitos anciáns. Para lograr isto, desde a Organización Nacional e como un dos temas principais do Congreso, abordarán as oportunidades que presentaría traballar a longevidade dunha forma activa, ofrecer xubilacións parciais ou establecer voluntariados en diferentes tarefas. Segundo pensan na SEGEG, é dicir, a Sociedade Galega, ou a Sociedade Española, neste caso, de Xeriatría e Xerontoloxía, o voluntariado e a xubilación parcial ofrecería múltiples vantaxes. Por outra parte, tamén se incide na maior atención domiciliaria, que posibilitaría evitar desplazamentos e ingresos innecesarios. A esperanza de vida en España xa supera os 80 anos. En Galicia, concretamente, chega aos 85 nas mulleres e en 83 aos homes. O directivo da Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría e presidente do comité organizador, José Manuel Pazos, explica que xa se empeza a falar de supercentenarios, persoas que chegan a vivir 110 anos. O presidente da Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría, José Manuel Faílde, agradeceu o apoio das institucións nos pasos que se están dando en materia de investigación sobre a longevidade e a esperanza de vida nos habitantes de Galicia. Cerca de 600 ponentes e uns 300 congresistas congregaránse no Congreso Internacional para participar e expoñer as súas ideas. Isto é unha noticia que titulaba A Voz de Galicia alá polo 25 de maio deste 2024 baixo título Celanova podería ser un novo referente mundial pola súa esperanza de vida, seguido do outro subtítulo que comentaba a Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría organiza un congreso centrado nos retos e oportunidades dunha longevidade en aumento a nivel nacional. Ola, ola, como estades? Que tal? Moi boas. Eu son Germán Esteve, do Germano a Portuguesa, e aquí estades nun novo episodio do Galiportus deste voso espazo galaico-portugués unindo as dúas beiras do Miño, voz a voz. Hoxe falamos de vellos. Falamos de vellos ou falamos de novos vellos, novas maneiras de facerse vello, novas maneiras de embellecer, unha temática a que xa lle tiñamos moitas ganas e que abordamos con moito impulso xa cos os nosos convidados que están aquí connosco no estudio da radio neste voso plató de Radio Arei 107.2 da FM. E imos xa con eles porque o tempo compre, que diría outro. Estamos hoxe para falar de embellecemento activo, para falarmos de xerontoloxía e para falarmos de perspectivas centenarias de vida. Os meus convidados, os que saúdo xa e agradezo tamén a súa presencia, teño a miña esquerda José María Faílde Garrido, psicólogo e criminólogo da USC, profesor titular na Universidade de Vigo desde hai anos,
na Facultade de Educación e Traballo Social, presidente tamén, como acabades de oír, da Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría. Moi boas, Chema. Hola, boas días. É un placer terte aquí de logo de tantos anos, daquelas materias educativas. Tamén estás impartindo clases no grau, actualmente, no grau de Educación Social, verdade? Sí, sobre adiccións, como sabes, pero tamén sobre saúde e xerontoloxía para educadores sociais. En un máster de intervención tamén, calidade de vida para persoas maiores? Sí. Moi ben. E teño tamén comigo a dúas ilustres tamén convidadas, compañeiras, Tania Lorenzo, educadora e traballadora social, a que despois lle preguntaremos polo seu TFG que fixo o ano pasado sobre a súa investigación versou sobre os perfil das persoas centenarias en Ourense, un estudo pilota. Boas. Moi boas. Tania, e tamén a súa compañeira que teño á miña dereita, Adriana Tavares, tamén educadora e parte activa dese proxecto, dese traballo. Moi boas, Adriana. Bos días. Despois falarei con Bosco, tamén nos iremos a Portugal, cruzaremos o Miño para falarmos con Estela Betancourt, un pouco cales son as perspectivas por Portugal. Xa sabedes que nos gustan sempre unir voces de un e do outro lado, pero comezo polo presidente da Sociedade Galega de Xerontoloxía e Xeriatría, con Chema, con José María Failde. A primeira pregunta é moi directa: este é un país para vellos cada vez máis ou cada vez menos? Bueno, efectivamente é un país con altos niveis de envellecemento. Podemos velo desde a óptica negativa, pero eu prefiro velo desde a óptica positiva. É dicir, o envellecemento foi a gran conquista social dos últimos 100 anos. Simplemente recordar que a principios do século XX a xente tiña unha esperanza de vida de 34 anos, como estabas a decir na introdución. Actualmente estamos en Galicia nunha esperanza de vida media de 83 anos, de 81 e ata incluso 87 para as mulleres, non? É dicir, 81 para os varóns, 77 para as mulleres, o cual quere decir que efectivamente estamos nunha zona altamente envellecida, a segunda máis envellecida de España, despois da comunidade de Asturias, seguida despois por Castela e León, ¿no? Donde aproximadamente hai un 26% de persoas maiores de 65 anos. Por que sempre se citan os datos de Galicia, de Ourense, o que acabamos de oír un pouco na intro, e o que comentaremos despois no segundo bloque coas compañeiras sobre o traballo que fixeron de campo, non? Por que sempre se cita en negativo os datos de Galicia e de Ourense? Isto ten que cambiar ou temos que ser evidentemente ten que cambiar, non? Porque xa digo, en principio a opción, é dicir, unha cousa, o envellecemento podemos ver como un problema ou podemos ver tamén como unha parte positiva. Evidentemente hai unha opción máis negativa que envellecer, non? Que morrer e quedarse por o camiño. Pero non só eso, sino porque significa é o resultado dunha gran conquista social. Primeiro, melloraron moito as condicións de vida da población. Segundo, melloraron tamén a asistencia sanitaria. E terceiro, porque estamos nun lugar, nun contexto que parece favorecer a longevidade, incluso a longevidade extrema das persoas de máis de 100 anos, non? E isto é unha sorte, non? É dicir, que non é o mesmo nacer en Galicia, con unha esperanza de vida de 83 anos, 10 puntos por riba da media mundial, que nacer, por exemplo, en Lesoto, que ten unha esperanza de vida que está casi no sur de África, que ten unha esperanza de vida que non pasa aos 55 anos. É un país interior de Sudáfrica, non? Sí, efectivamente, é unha zona, a zona con menor esperanza de vida a nivel mundial, non? Entonces, evidentemente, onde nacemos tamén significa, como o lema do congreso pasado que fixemos en Santiago era: Galicia é un bon lugar para vivir e embellecer saudablemente, non? Decíamos con toda a sinceridade, primeiro cos datos, porque os datos avalan efectivamente que temos unhas tasas de persoas maiores moi elevadas, é dicir, que envellecemos tamén con saúde, é dicir, unha cousa que é importante distinguir a esperanza de vida e outra cousa é a esperanza de vida saudable. Esa esperanza de vida saudable tamén nos sitúa entre os países a nivel mundial no top 10, é dicir, nos 10 países con maior esperanza de vida saudable, non? Chegar e chegar ben, non? Chegar ben, efectivamente, ter
pois aproximadamente uns 70 e pico anos de promedio que temos de esperanza libre de discapacidade, non? É dicir, libre de patoloxía. Temos un pouco de fobia tamén a facernos maiores, temos medos, temos prexuicios. Bueno, evidentemente isto ten moito que ver, como tamén falabades antes ou alguén mencionaba, pois o tema do edadismo, non? É dicir, o edadismo... Iso que é? É un dos tres grandes sismos, que cando digo dos tres grandes sismos falamos do racismo, do sexismo e o edadismo, é a discriminación por idade, non? E dentro da discriminación por idade hai dos colectivos que son especialmente afectados. Un son os xóvenes e outros son as persoas maiores. Por iso, cando falamos de edadismo referido ás persoas maiores, prefiro falar de viejismo ou de vellismo, non? É dicir, porque ten uns matices diferenciales, non? E uns estereotipos tamén máis asociados. Isto fai, pois non só, é dicir, é un estereotipo e uns presuicios sutiles moitas veces, non tan visibles, normalmente non son explícitos, e o que fai é que as persoas vayan interiorizando pois toda unha serie de falsos mitos, non? Como por exemplo pois os fallos cognitivos, como por exemplo a fragilidade, como por exemplo unha maior morbilidade psiquiátrica, cando é absolutamente falso, porque a partir dos 65 anos mellora a saúde mental, é moitísimo mellora a saúde mental nas persoas de 65 e máis anos comparativamente ca saúde, por exemplo, dos mozos. Outra cousa distinta é a demencia, o trastorno neurocognitivo maior, que neste caso sí que está máis relacionado ca idade, entonces aí efectivamente pois temos que falar de cousas diferentes, pero hai moitos estereotipos, non? Incluso pois alarmámonos, non? Cando hai un accidente de tráfico está implicado unha persoa maior, pero estadísticamente, e os datos son así, as compañías de seguros precisamente onde son máis caros entre os 18 e os 25 anos, non? É por unha cuestión estadística, porque hai máis siniestralidade, non? Sin embargo, pois poñémonos en dúbida constantemente, negamos a sexualidade das persoas, negamos a autonomía, tratámolos como se foran nenos, un sinfín de cuestións, evidentemente, que están sendo vulneradas, dereitos que están sendo vulnerados a diario, non? E de unha forma pois que casi como que non nos damos conta, non? E todos teremos a desgracia ou a sorte de sufrilos, pero só si temos sorte, non? De chegar a ser vellos. Evidentemente a visión que nos achegas a nivel académico e a nivel tamén da propia sociedade galega de xeriatría e xerontoloxía é unha visión que ten que ser optimista, porque tamén o que comentas ten unhas partes, o tema do envellecemento ten unhas partes moi positivas, pero alguén que nos estea escoitando que este a próxima xubilación, que ve que non lle dá chegado esa xubilación, que sí que é certo que pode vivir máis anos, pero que ten ese medo de a ver eu cando me xubilo, vemos que cada vez a xente pois se está xubilando máis tarde, que os novos tamén están tendo máis problemas no acceso ao mundo do traballo. Cales son eses retos tamén un pouquiño de conciliación? Vamos a ver, efectivamente o envellecemento ten unhos retos e ten unhas oportunidades, non? É dicir, en principio, resaltando a parte positiva, evidentemente o que se trata, como decíades antes, de ser máis tempo novos, inda que teñamos a idade, en realidade que a nosa idade cronolóxica non sexa necesariamente a mesma idade que a idade funcional, non? E isto evidentemente é moi diferente, non? Se temos patoloxía, evidentemente a nosa idade cronolóxica probablemente é maior que menor que a nosa idade funcional, non? É a inversa, se nos estamos sanos e practicamos un envellecemento activo e saudable, probablemente a idade cronolóxica sea superior á nosa idade funcional, non? E isto puxo xa en claro pois, o estudio do UNIDIN, que foi un estudo que se realizou con un estudio longitudinal en Nova Zelanda, no que seguiron a persoas durante 38 anos, desde o nacemento hasta que tiñan 38 anos. O que se atopaba é que analizábanse moitos parámetros biolóxicos para determinar pois a idade funcional, e observábase que había persoas que tiñan, a pesar de ter 38 anos, tiñan
unha idade funcional de 25 anos e outros de 55. Por tanto, este é un aspecto, é dicir, se somos capaces de promocionar un envellecemento saudable, pois evidentemente o costo sanitario vai ser moito menor. De feito, o que estamos vendo que elas tamén veron nos seus traballos, ainda que xa falamos un estudio máis amplo que o que abrangueu os traballos de Adriana e Tania, pois vemos que moitísima xente que prácticamente o historial de saúde clínico prácticamente moi delgadiño, ¿no? moi fino, ¿no? Donde hai xente que apenas toma medicamentos, ¿no? É dicir, que entón unha vida completamente distinta. Por tanto, hai que aprender as leccións destas persoas para intentar reconvertir, é dicir, eu digo deste xeito, é dicir, as persoas centenarias teñen un patrimonio de saúde que debemos investigar, que debemos preservar, porque temos unhas amenazas de saúde hoxe en día que non pode solucionar solo a técnica ou a medicina ou a toda esta industria da longevidade que hai hoxe en día, da inmortalidade, non, destes proxectos, non? Unha persoa que nace hoxe, non, poderá chegar aos 100 anos ou incluso aos 120 anos. Bueno, a ciencia dice que incluso podría chegar a máis potencialmente, pero sin embargo temos unha serie de problemas en riba da mesa, non? Que son moi diferentes os que tiñan as persoas fai 100 anos, non? O nivel de estrés hoxe en día é moi superior. Hoxe hai moitos gimnasios, pero o nivel de inactividade física é moi superior a que había antes. A vida era máis complicada, pero tamén era unha vida tamén máis activa. Na alimentación temos moito evolucionado, pero os alimentos son de menor proximidade e son procesados, ultraprocesados. A condición social, temos moitas tecnoloxías, pero as tecnoloxías tamén están provocando e incidindo máis no aillamento social, na soidade non desexada, que é un dos grandes problemas de saúde hoxe en día. É dicir, a soidade non desexada explica casi uns 15 anos de pérdida de esperanza de vida, e ademais asóciase a maior discapacidade, maior demencia, maior deterioro cognitivo, maior empeoramento de enfermedades crónicas, maior prevalencia de enfermedades coronarias e incluso maior morbilidade psiquiátrica, non? Entón, hai unha serie de cuestións. Volvendo á cuestión, sí, por non enrollarme moito, falábamos de retos e de oportunidades, non? É dicir, evidentemente, o envellecemento plantexa tamén o poblacional plantexa tamén retos. Evidentemente, cuestiona o estado de benestar, supón, en algúns casos, pois a mellor o retraso na incorporación laboral a veces podese ver como dos xóvenes, podese ver que a culpa é das persoas maiores, pero non isto non é de todo certo, non? Podemos logo dar algúns argumentos para isto, pero con respecto ao que decía, pois de retos, non? É dicir, evidente, problemas que desafían os problemas. O envellecemento é un problema cando os retos que plantexa non se afrontan de forma reactiva e de forma valiente, vale? E isto aquí temos que falar da clase política. É dicir, o envellecemento poblacional non é un fenómeno que ocurre en Galicia, nin é un fenómeno que ocurriu por sorpresa. Dende os anos 70 ata acá, pasaron 50 anos, estamos sufrindo un proceso de transición demográfica que xa era coñecido. A pirámide, ¿vale? Non? Dada a volta. Dada a volta, efectivamente. Xa era algo coñecido, vale? O sea, non... Habitualmente os políticos falan dun problema, pero dun problema que xeneraron eles. Dun problema porque non o están afrontando proactivamente, sino reactivamente de forma tardía, ¿no? Entonces, os retos do envellecemento poden ser menos problemáticos se efectivamente se afrontan, ¿no? Por exemplo, nun país altamente embellecido como ten Galicia neste momento, que máis ou menos temos actualmente as cifras de avellentamento que serán aproximadamente as que terá o conxunto da Unión Europea no ano 2050-2060. Nós xa temos agora. Entón, isto pode ser un problema ou pode ser unha ventaxa para atraer políticas, para atraer fondos e implementar políticas valientes, proactivas,
que podan ser non só de solucións para Galicia do futuro, senón para o conxunto da Unión Europea no seu futuro, non? Entón, nese aspecto, hai moitas cosas que facer. Primeiro, hai que apostar por unha xeriatría máis forte, é dicir, non pode ser que nun país como Galicia, pois tan só hai dous hospitais con unidades de xeriatría, ou que a cidade, a provincia máis avellentada de toda España, que é Ourense, vale? Pois non teña nin siquiera un servicio de xeriatría. Sería impensable pois que non houbera un servicio de xinecoloxía, sería impensable que non houbera un servicio de pediatría, non? Pero que pasa cos maiores? Pois é outra parte máis de edadismo, é outra institucional. Esquecémonos voluntariamente deles. Esquecémonos, porque claro, tamén son persoas que moitas veces non levantan a voz, pero podrían a levantar, necesitanse empoderar, porque eles ahora mesmo poden decidir calquera elección. Perfectamente. Por tanto, xa houve manifestacións a favor das pensións. Sí, xa houve algunhas cuestións a veces, pero ni siquiera se está utilizando esa estrategia, ¿no? Nin creo que a solución tampouco sexa a confrontación, ¿no? Ni nada de eso, todo o contrario. Debemos buscar políticas de integración, políticas interxeneracionais, porque son esas políticas interxeneracionais as que loitan contra o edadismo, as que buscan solucións, e temos que buscar incluso repensar como estamos construindo os espazos, non? Para que sean espazos inclusivos para todas as idades, non empezar a crear parques para vellos ou centros para vellos, porque esos son guetos cronolóxicos que estamos cometendo, erros que moitas veces estamos cometendo e que reproducimos sistemáticamente. Entonces, penso que hai moitas cousas que se poden facer. Penso que hai grandes ventaxes dentro do punto de vista da economía. Por unha parte falase da silver economy, pero máis que falar da silver economy hai que falar da economía da longevidade en un sentido positivo, porque as persoas maiores supoñen un sector de traballo para os novos, é dicir, hai moitos novos. Por exemplo, aquí dúas educadoras sociales neste estudo onde actualmente probablemente o ámbito onde máis están a traballar pois é no ámbito da xerontoloxía. É dicir, hai moitos máis recursos, moitas máis historias. Logo podemos decir, bueno, pues as persoas maiores son un obstáculo para o traballo. Bueno, isto se pensou, non se lles permitía que as persoas despois de xubilarse continuaran ca súa actividade. Despois viuse que era un erro, porque se destruía empleo cando moitos pequenos empresarios pechaban os seus negocios, pois a mellor era unha tenda de ultramarinos, a mellor era unha mercería, a mellor era outra cosa, e tiñan que botar os empleados a calle, porque os seus fillos non se querían facer cargo destes negocios. Entón viuse que a veces non é unha confrontación tampouco neste senso. Déixame que lle pregunte a elas tamén, porque senón isto parece unha masterclass. Xa vou acabando contigo, que me quedan 2-3 preguntiñas, pero un pouco para que elas tamén se metan no barro. Vos vedes tamén como educadoras que hai un nicho aí claro de oportunidades, vos que xa tamén tendes a cabeza metida no mercado laboral, ou simplemente isto tamén que nos contan desde o ámbito académico, moitas oportunidades e tal e cual, e non hai todo o que se di. Quer decir, hai moito por desenvolver, xa se fixeron cousas, hai opcións reais de meter a cabeza dentro do ámbito da xeriatría e xerontoloxía. Tania, por exemplo. A ver, creo que sí que se fixaron cousas, pero está moito por facer. Creo que está pensado nunha institucionalización pois cerrada, sin abarcar outro tipo de vías, no? Como decía Chema, algo máis interxeracional, un envellecemento activo. Está todo pensado como esa institucionalización final, no? Como aquí me quedo, que os meus fillos xa non poden coidarme, métome aquí, unha intervención máis basada, como decía el, pois nesa infantilización das persoas maiores, non? Creo desde... Pregunto aos tres, tú tamén, se queres falar, Adriana, cara onde vai o sistema de cuidados? Porque tú, con todo o que comentabades, o que estamos falando, cada vez se está falando máis da cuestión interxeneracional. Outro día fixemos un programa sobre o couto mixto, o problema que hai na raya, co tema da despoboación. Comentábanos Xosé Manuel Cid, tamén que estivo aquí no programa, decano mítico de educación, que realmente hai un problema, porque se poden atallar facendo cousas a nivel interxeneracional, esta palabra que sona moi ben. Como vedes a cuestión tamén dos coidados? Adriana, por exemplo.
Pois, bueno, a ver, sinceramente, os cuidados están moi ben, pero sí que é verdad que, como viñas dicindo a miña compañera, infantilizamos o que ser maior, envellecer. É algo que, ao final, debemos un pouco frenar e tamén formarnos máis nese sentido, darlle a oportunidade ás persoas maiores a seguir traballando. Nos estudos que viñemos facendo, veíase moi claramente que as persoas que traballaban e pois estaban no campo simplemente recollendo froitos e estaban mellor, tanto físicamente como mentalmente. É algo que cando institucionas a unha persoa, pois xa deixan de facer. Nunha entrevista a min quedoume moi marcada o feito de que unha muller quería salir á rúa e non podía porque sentíase que xa non daba camiñado hasta X metros, X kilómetros, cando en realidade era, no, leva sentada 5, 6, un mes aquí metida e xa realmente non, xa mismo ti estás te impedindo, porque claro, é moi fácil para as persoas, con isto non quero falta de respeto a nadie, pero as persoas que traballan é máis fácil telas sentadas nun lugar que, bueno, pois vamos ao jardín, vamos á huerta, vamos... Que non molesten, ¿no? Exactamente. De todos os xeitos, é dicir, cando falamos de cuidados temos que falar de unha dimensión ampla, non? É dicir, evidentemente temos que facer máis en prevención e en promoción, que esa é unha tarea que non hai nada feito. Segundo, temos que facer en prevención, da discapacidade moito nese aspecto, pero sobre todo o que hai que fortalecer é os recursos comunitarios, é dicir, que se trata de que as persoas na medida do posible podan envellecer onde naceron e onde creceron, vale? Non terse que desplazar a unha residencia ou a un recurso. As residencias son recursos moi necesarios, evidentemente, pero son un recurso, por decirlo así, final, ¿no? É dicir, cando non hai outras opcións. O que temos que potenciar é que evidentemente as persoas, porque se preguntamos a calquera, a inmensa maioría das persoas dirá, prefero vivir na miña casa hasta o final, e si podo. Todos teñen a residencia como aí marcada, non? Como unha cruz. Bueno, digo que as residencias non son os únicos recursos. Teríamos que apostar, lóxicamente, porque para, en primeiro, que a atención primaria e que a atención especializada e as unidades de cuidados intermedios, a unidade de rehabilitación seriátrica, é dicir, hai moitos servicios que hai que poñer. É dicir, cando falaba antes de que hai que traer recursos, eses recursos son para poñer en marcha especialmente aqueles recursos que podan potenciar. E logo, despois, incluso no medio rural hai moitas necesidades, non? Incluso outro día falaba, creo que era o alcalde de Celanova, sobre un proxecto de un centro de día de noite que existen, non? É dicir, evidentemente, o que pasa que son recursos complexos e costosos, pero hai moitos recursos, hai moita xente que vive soa, moita xente que lle gustaría vivir, evidentemente, coa independencia. Evidentemente, cando tes que ingresar pois nunha residencia, poden ser por dúas razóns, por un tema de pérdida de funcionalidade ou por un tema de aillamento ou abandono social, ¿no? Entón, nese tipo de cuestións, pois moitas veces as persoas aí evidentemente non é o mesmo. Como decía Adriana, cando ves a unha persoa que vive no campo, o propio campo prescribe comportamentos activos, vale? Tes que cuidar dos cas, tes que cuidar do gando, tes que, se tes un horto, pois telo que cultivar, é dicir, todos os días levantaste cun propósito de vida, cun propósito vital, ¿no? Entonces, o que hai que, lóxicamente, traballar por unhos recursos integrales, sobre todo que potencien o que as persoas podan vivir e embellecer no seu propio lugar. Que se está facendo desde a Sociedade Galega de Xeriatría e Xerontoloxía que presides, e que se está facendo tamén desde o ámbito académico? Bueno, non somos unha sociedade científica, vale? Eso hai que verlo, que non somos unha sociedade profesional, por tanto, nin temos a actividade directa cas persoas maiores, nin somos prestadores de servicios para persoas maiores, sino somos xeradores de coñecemento e de transmisores de coñecemento, ¿no? Donde aí a nosa actividade fundamentalmente é organizar foros científicos, crear coñecemento, darlle transferencia a ese coñecemento e tamén asesorar e tamén impulsar, digamos, medidas, digamos, a prol de mellorar as condicións de vida das persoas maiores, non? Entón, pois, lóxicamente, estamos loitando por os dereitos das persoas maiores, estamos a impulsar, pois, estudos. Ahora mesmo estamos moi metidos nun estudo, evidentemente, sobre o tema da longevidade e sobre as persoas centenarias. Estamos a traballar nese estudio que mencionabas antes, a partir dun estudio que nos fixemos
pois a impulsar esta posible certificación de Galicia como unha sexta Blue Zone, un proxecto que está financiado por a Xunta de Galicia e que neste momento xa iniciamos as primeiras fases traballando co equipo de Michel Poulain e agora mesmo estamos xa traballando pois nunha terceira fase, pero que ademais incluso é un estudio que se vai ampliar e que queremos non só tocar aspectos de estilos de vida, sino estamos a traballar tamén para intentar facer análisis genéticos de estas persoas. Estamos ahora mesmo a desarrollar un proxecto con persoas moi importantes nestas cuestións, porque pensamos, o sigo dicindo, que temos que aprender moito das persoas maiores e que nos teñen destas persoas, porque hai que transferilas en políticas de prevención e de promoción. Acabo xa contigo, que sei que tes que marchar. Simplemente dúas cortiñas. Contanos un pouco a importancia deste tal Michel Poulain e dinos tamén un pouquiño cara que che iba a dicir eu. Iba che preguntar por Poulain e tamén un pouco por a nivel académico. Comentábamos na túa presentación a cuestión dos másters. Vemos que cada vez hai máis demanda ou hai unha sobreoferta tamén de materias vinculadas a xerontoloxía. Da xerontoloxía, sí. Bueno, con respecto a primeira cuestión, Michel Poulain é un reputado investigador a nivel internacional especializado no tema das Blue Zones. De feito, o concepto de Blue Zone foi acuñado por el, por Gianni Pesce e Dan Beuter. Pois el, un lápiz azul, foi marcando as zonas en Cerdeña pois de teñen alta longevidade, e a partir de aí surdiu ese concepto, non? Logo falaremos con elas tamén. Foi presidente de varias sociedades internacionais de demografía, non? E tamén unha persoa pois que se dedica pois a validar e certificar pois a longevidade, non? Por exemplo, a última persoa que faleceu aquí, a supercentenaria, María Brañas, que era unha catalana, a persoa máis lonxeva do mundo ata fai un par de meses, pois el foi un dos que tuvo que certificar, non? Que esa persoa ten a idade que ten, vale? Pues pasaba como pasaba en Xapón, que había algunhas persoas que se documentaron que para seguir cobrando as pensións adotaban o nome da nai e facíanse pasar por persoas centenarias e non foran, non? Corrupción en Xapón, non me podo creer. Sí. É dicir, isto é unha cosa que estuvo documentada, incluso o propio goberno nipón pois fixo unha limpieza, non, dos seus registros por estas cuestións, non? Pero bueno, isto supoño que ocurrirá en todas as partes do mundo, e este era un caso coñecido, non? Por tanto, unha persoa que se dedica a este tipo de cousas é unha persoa que estamos a traballar neste proceso de certificación, non? De onde, primeira parte, mapeamos o territorio galego. Primeiro mapeámolo cos datos do padrón, despois cos datos do censo e actualmente xa cos datos dos nacementos. É dicir, que estamos a facer é visitar, localizamos unhas posibles zonas de estudio. En esta zona que estábamos a traballar eran 66 concellos, fundamentalmente da provincia de Ourense. Tuvemos que visitar todos os registros civiles e consultar todos os libros, para o cual tuvemos que pedir unhas autorizacións especiais porque son datos de alta protección, identificar pois os nacementos que hubo entre 1903 e 1924, para a partir de aí determinar logo tamén con datos que nos proporciona o INE o número de persoas centenarias que hubo nestes anos, non? Para aí logo pois facer novos mapas, non? Ahora mesmo estamos nunha fase terceira dese estudo, onde pois xa estamos restringindo a zona de análisis a 34 concellos e, neste momento aí vai ser un traballo que ainda vai levar bastantes meses porque é un traballo moi laborioso, non? Pero hai opcións de certificar Galicia como Blue Zone? En Galicia como un lugar de alta concentración de persoas centenarias, iso é un feito, vale? Por dar un dato, simplemente nos últimos 20 anos houbo 9.500 e pico persoas centenarias en Galicia, que se dice pronto, vale? 9.000 e pico persoas centenarias. Outra cousa distinta é esas persoas se concentran en zonas, vale? Porque hai dous conceptos, un é
a longevidade extrema individual, o sea, casos dispersos, e outra cosa unha bluzón. Unha bluzón son concentracións onde hai unha alta prevalencia de persoas centenarias que comparten uns hábitos en un entorno, ¿no? Entón, isto é o que estamos a traballar agora. Identificamos unhas zonas, vale? En Galicia, dúas zonas, en concreto na zona sur. Ahora mesmo estamos centrados nunhas zonas que teñen unhas altas prevalencias xa basados ahora con os datos de nacementos, ¿no? É dicir, por tanto, con datos reales. Sí, logo profundizamos con Tania e con Adriana, sí. É dicir, nese aspecto. Sí, preguntábase tamén pola cuestión, xa para acabar, a cuestión académica, si ves que cada vez hai máis demanda. Dirixí unha tesis non fai moito, que se presentou no 22, donde analizábamos as potencialidades da educación social no ámbito da saúde, un dos ámbitos que analizábamos, ¿no? Pues nese estudo era sobre as asignaturas que había tamén sobre xeriatría e xerontoloxía, ¿no? Sobre saúde, ¿no? E efectivamente, pois a maioría son asignaturas optativas, vale? E tan só aproximadamente nun 40% das diferentes universidades españoles hai titulacións no ámbito, pois, de educación social, pero podíamos poñer en outros ámbitos. Ben, na medicina hai unha especialidade que se chama xeriatría, ¿no? Ou en psicología hai unha área, pero en áreas así máis do ámbito social, por exemplo, que estábamos a falar agora no ámbito de educación social, pois, como decía antes Tania, hai moito por facer, queda moito por facer. Antes decía este outro estudio que nos publicamos tamén o ano pasado sobre a inserción dos educadores sociais no ámbito xerontolóxico. Identificamos 600 centros en Galicia, 600, e aproximadamente un 40% tiñen educadores sociais, un ou máis educadores sociais, o cual indica que se é un número de inserción importante. Non é unha falacia, son casos reales, son persoas con contrato, non? Hai que ter, sin embargo, hai cosas que hai que mellorar, vale? Porque moitas veces o salario, pois a veces os contratan porque son educadores sociais, pero como tamén son integradores, ya fan contratos de integradores. Hombre, hai que loitar, e penso que xa é unha cuestión que ten que afrontar o Colexio de Educadores Sociais duramente para loitar contra o intrusismo, non só neste ámbito, tamén institucións penitenciarias menores, en outros sitios onde o título de educador, pois penso que xa hai unha titulación que se chama Educación Social que teria que ser a que teña que estar aí. Pero bueno, sodes vos os educadores sociais, e o voso colexio que ten que loitar fortemente, igual que nosos psicólogos tuvemos que loitar, incluso hasta que a iglesia, cos curas, cos psiquiatras, tuvemos que demostrar con evidencia científica que éramos tan eficaces ou máis, demostramos incluso que éramos máis eficaces na saúde mental, e hoxe en día, pois o psicólogo pasou a principios do siglo pasado, era pois o asistente como o axudante do psiquiatra, e ahora mesmo é o xefe na maioría dos casos. O sea que de eso hai que demostrarlo con datos, con traballo, con esforzo. Pois José María Faílde, supoño que falaríamos de moitas máis cousas, pero o tempo é o que é, presidente da Sociedade Galega Xeriatría e Xerontoloxía, profesor titular tamén na educación na Universidade de Vigo. Graciñas polo teu tempo. No, gracias a vos. Encantado de volver a vernos. Un placer. Vamos agora a atravesar até Portugal, quedamos escoitando unha moi boa de Bayuca que se chama Solpor. Ata agora. Saúdo.
E aquí continuamos no voso Galiporto, neste espazo galaico-portugués, hoxe falando de envellecemento. Atravesamos xa o Miño, un pouquiño máis cara abaixo, estamos en Lisboa. Penso que está xa escoitándonos Estela Betancourt, docente e investigadora no Instituto Superior de Ciencias Sociais e Políticas da Universidade de Lisboa, doutora en Xerontoloxía, coordinadora científica do mestrado en Xerontoloxía Social do ISESCP. Bon día, Estela. Bom dia, German. Bom dia e bom dia a todos os nossos ouvintes. É un placer terte aquí connosco neste programa galaico-portugués. Teño aquí comigo tamén, xa te están escoitando, Tania e Adriana, Tania Lorenzo e Adriana Tavares, que realizaron un traballo final de grau sobre o perfil das persoas centenarias en Ourense, xa sabes, unha das provincias que fan fronteira co Miño e contra os montes portugués. Estivemos tamén agora falando con Xosé María Faílde, xa me confundo con Chema, que lle chamamos toda a vida Chema, con Chema Faílde, un pouco sobre os desafíos do envellecemento aquí do lado norte do Miño. Como está a cousa en Portugal? Como están estas perspectivas do lado portugués agora que vemos que a poboación tamén portuguesa está minguando, que a cousa vai a menos, que Portugal xa é o cuarto país máis envellecido do mundo? Estela. Sim, antes de mais, bom dia e muito obrigada pelo convite. É sempre um prazer falar sobre estas questões do envelhecimento e, de facto, e antes de responder à pergunta, dizer que é de facto um grande feito da humanidade que tantas pessoas cheguem a idades avançadas. Mas se isto de facto é uma conquista, por outro lado também traz desafios. E sim, Portugal tem de facto uma estrutura populacional envelhecida e tem aqui estes desafios, que é o que fazer a este tempo de vida que nos é dado e estas questões da longevidade. E os desafios começam exatamente, me parece, por um deles é começar aqui a desmistificar esta ideia de que envelhecer tem que ser sempre um aspecto negativo, porque normalmente não é, se associa perda de saúde, a perda de amigos e até a perda do estatuto e papel social. Por isso, aquilo que me parece é que todos nós temos esta responsabilidade, não é? De contribuirmos para termos um envelhecimento saudável. E quando se fala saudável não é a questão da ausência de doenças, mas sim ter um equilíbrio entre o que é que este envelhecimento, que é um processo, não é? Porque as pessoas não envelhecem porque têm uma idade, vão envelhecendo ao longo do tempo e por isso é um desafio saber o que é que se quer fazer para este tempo a mais que nos é dado. E por isso os desafios não são só individuais, mas também em termos coletivos, não é? Saber se a sociedade está preparada para incluir estas pessoas que estão vivendo mais tempo. E por isso é que eu digo, é preciso que nós nos preparemos para este processo que é de facto dinâmico, que traz aqui algumas alterações, e saber aquilo que nós queremos ir fazendo neste tempo que nos é dado, German. Se quer que avance mais, tem alguns desafios ou políticas que é preciso fazer. Sim, diga. Em termos aquilo que me parece, não é? É que esta questão também das políticas públicas e pensar-se não numa política de envelhecimento, mas aquilo que me parece é que nós devemos ter uma política de ciclo de vida, que é desde que a pessoa é concebida e até nasce, cresce e até que morre, deve ser pensada nesse processo e não apenas pensarmos agora em políticas para apoiar as pessoas mais velhas. Porque, de facto, as pessoas mais velhas foram pessoas jovens e foram adultas de ontem. E por isso é que também a OMS e estas questões que são colocadas face ao preconceito, face às pessoas mais velhas, que é esta ideia de que as pessoas agora têm uma determinada idade e já passou o tempo delas. Portanto, era preciso fazer aqui, por um lado, esclarecer, e todos nós, enquanto indivíduos que vamos envelhecer, mas também temos responsabilidade nesse processo de envelhecimento, e, por exemplo, saber que é cuidar de nós, da nossa saúde, mas também quem são as pessoas que nós queremos ter perto, onde é que queremos envelhecer. E por isso como é que aqui as políticas públicas podem entrar, que é de facto capacitar as pessoas ao longo da sua vida destas diferentes fases e depois como é que também podem ser incluídas.
Se de facto não houver aqui uma questão de saúde, diga, Germán. Sí, digo, como pasamos da teoría á práctica, Estela? Como pasamos para esa transformación, esa mudanza, para chegarmos a unha maior concienciación tamén da sociedade e da xente nova e da xente vella, dos idosos? Como chegamos realmente a concienciar da importancia que ten para todos tratarmos ben as persoas que xa están máis próximas á morte? Sim. Aquilo que me parece, Germán, também é assim, como é que nós podemos passar à prática? Primeiro, aqui duas perspectivas, que é mostrar que o envelhecimento não tem que ser uma coisa má. Não é? Nós vamos envelhecendo, temos aqui alterações biológicas e também físicas e psicológicas e sociais, e nós temos que enfrentar que, de facto, estes são desafios que a nós nos colocam. E sem colocar, às vezes, este ónus de dizer que a sociedade agora tem que respeitar as pessoas porque são mais velhas. Aquilo que eu acho é que nós temos todos que respeitar as pessoas enquanto pessoas, independentemente da sua idade. E por isso como é que nós podemos colocar? É de facto, através destas práticas intergeracionais, esclarecer que as pessoas envelhecem e que vão ter alterações físicas, porque muitas vezes aquilo que acontece é que nós, enquanto indivíduos, como não gostamos de falar sobre envelhecimento, porque é sempre na perspectiva negativa, tendemos depois a não querer falar sobre estas questões. E por isso é que depois, quando as pessoas envelhecem e começam a ver aqui algumas alterações físicas, depois não gostam deste processo. E por isso aquilo que me parece é esclarecer e desmistificar que não é tabu envelhecer. É um grande processo, é de facto uma grande conquista da humanidade este tempo que nós temos, mas temos que estar conscientes de que quando eu vou envelhecendo não posso fazer tudo como fazia no passado. E então aquilo que eu tenho que ter é o equilíbrio entre aquilo que eu quero, entre as minhas capacidades e depois como é que a sociedade tende também a possibilitar isto. Mas me parece que nós, enquanto indivíduos, temos uma grande responsabilidade neste processo. O que às vezes aparece é que nós vamos envelhecendo e não cuidamos das nossas relações sociais, não é? Por isso é que se associa muito esta questão do envelhecimento e também à questão da solidão, e a solidão é de facto uma doença que mata mais a solidão que um problema cardiovascular, o que significa que também está nas nossas mãos termos amigos de diferentes idades e irmos pensando neste processo. E é, acima de tudo, e não querendo repetir-me, que é de facto mostrar que nós, enquanto indivíduos, neste processo de envelhecimento, temos também opções de vida e que dependem de nós, tendo em conta o contexto em que estamos. Mas, acima de tudo, nós, enquanto pessoas, sabermos o que queremos também. Me parece que é por aí. Como está, Estela, o sistema de cuidados en Portugal? Como se ve o modelo actualmente? Cal é a dirección que vai tomar nos próximos anos esta cuestión? A questão é assim, por exemplo, em Portugal há muito pouco tempo foi lançado agora o Estatuto da Pessoa Idosa. Que, para começar, eu não concordo muito com este estatuto, porque aquilo que nós estamos a fazer é aumentar e dizer, ou contribuir para dizer que as pessoas mais velhas são diferentes. O cuidado, é assim, aqui em Portugal, tendo em conta, e aquilo que o Germán há pouco dizia, temos cada vez pessoas mais velhas e cada vez menos jovens, e por isso esta maior necessidade também de cuidarmos, de nós nos cuidarmos a nós próprios e também como é que a sociedade está. Agora, temos de facto muitos desafios neste sentido em Portugal, que é, há poucos cuidadores, ou seja, pessoas que também querem trabalhar ou cuidar das pessoas mais velhas, as alterações também no seio da família, que até aqui era grande suporte e continua a ser um grande suporte do cuidado, acontece é que face a estas alterações no âmbito da natalidade, ou seja, menos crianças, também há cada vez menos pessoas mais jovens para poder cuidar e as famílias têm depois estas dificuldades. Esta é uma dificuldade, ou seja, no que é na questão da família, não é? A família também não tem esta capacidade de cuidar dos seus mais velhos. Por exemplo, quando acontecem desafios como é a doença de Alzheimer, não é? Do foro da saúde mental, e isto tem implicações. Ao nível governamental, aquilo que me parece é que é preciso fazer mais e ter o conhecimento da realidade. Porque Portugal, ainda que nós tenhamos agora um acréscimo de população,
por causa da questão da imigração, vamos continuar a ter um país de velhos, ou seja, de pessoas mais velhas. E então temos de tomar a consciência, e não parece que em Portugal tenhamos essa tomada de consciência, porque também me parece, e na minha opinião, que as pessoas também não querem falar sobre estas questões. Do lado galego estamos comentando, Estela, que xa estamos tendo indicadores agora no 2024 que posiblemente para outras zonas de Europa veñan no 2050 ou no 2060. Neste caso, supoño eu que Portugal irá completamente da mau tamén co norte, con Galiza, non? Con cada vez máis centenarios e cada vez pois un envellecemento, esa búsqueda tamén desde ese envellecemento máis activo. Sim. Em Portugal nós temos, e segundo os últimos dados, quase 3.000 pessoas com mais de 100 anos. E a maioria destas pessoas não está doente, ou seja, ainda está ativa na sociedade. E a questão é exatamente essa, é que a idade não devia ser impedimento de fazer coisas, e por isso nós temos que adaptar estas alterações do processo de envelhecimento para, de facto, depois podermos tornar-nos mais ativos. Mas esta atividade, e que às vezes as pessoas acham que a atividade é estar a fazer só a prática da atividade física. Eu posso não estar ativo desta forma e posso estar ativo em termos cognitivos. Eu posso contribuir para a sociedade apoiando, lendo, sendo mentor. E por isso esta ideia do que é envelhecimento ativo é tendo em conta também e desmistificar que ser ativo não é estar plenamente, mais uma vez repetindo, com ausência de doenças, mas é exatamente tal equilíbrio entre aquilo que as minhas capacidades físicas podem fazer e aquilo que eu também desejo. Por isso, esta questão de envelhecimento ativo também depende que a sociedade crie oportunidades para que as pessoas também possam fazer aquilo que querem. E não é muitas vezes esta ideia de fazem-se planos de envelhecimentos ativos e saudáveis, mas não entram em linha de conta com aquilo que as pessoas querem. E aquilo que me parece é todos nós, e nomeadamente as pessoas mais velhas, devem contribuir e dizer o que querem e não estarmos aqui dependentes daquilo que os governos também querem para nós, mas nós sermos cidadãos ativos. É claro que também isto depende da sociedade. Se a sociedade tende a ver as pessoas mais velhas como pessoas dependentes, também não criam estas oportunidades. E por isso é aquilo que eu digo, nós temos que preparar-nos para o processo de envelhecimento e esta maior longevidade que nós temos. Porque é de facto um desafio este. E Portugal não vai sair, como também a Espanha, como também a Itália, como a maioria dos países do Sul que estão a envelhecer, que é saber o que é que nós queremos. Mas isso é entre todos, não é? Temos que, de facto, unir aquilo que nós desejamos, tendo em conta os recursos que também não são muitos. Que é exatamente, se não há família, quem é que vai cuidar? Se calhar temos que começar a apostar nas universidades, no ensino sobre o que é envelhecimento. Eu acredito que em qualquer área do saber, seja um gestor de recursos humanos, seja um economista, um designer, um arquiteto, deveria ter conhecimento do que é um processo de envelhecimento para, de facto, ir ao encontro destas necessidades e não olhar só para as pessoas mais velhas, não é? Olhar que a sociedade é transversal e que a pessoa velha de hoje foi o adulto de ontem e foi o jovem de antes de ontem. E por isso a pessoa é a mesma, só tem a mais idade. Claro que tomada de consciência destes desafios. Estela, xa sabes que aquí na Galiza gustanos moito sempre, estamos falando da cuestión portuguesa tamén en clave do norte, Galicia, norte de Portugal, esa eurorrexión. Do lado galego acabamos de falar con Chema Failde, estamos un pouco comentando aquí na radio, no estudio, a cuestión das Blue Zones. Hai do lado portugués tamén expectativas ou posibilidades de cara a investimentos, de cara a recoñecemento, de cara a investigacións, de que algunha zona do norte, especialmente do centro do país, das máis envellecidas, entre tamén dentro do círculo das Blue Zones, deste recoñecemento de zonas con máis centenarios do mundo?
É assim, Germana, aqui assim, há um estudo sobre a questão dos centenários, mas tanto quanto eu saiba, ainda não há nenhum movimento para criar aqui uma Blue Zone. Tendo em conta, porque também não somos assim tantos, não é? Portugal também não é assim, somos 10,6 milhões de pessoas, aqui estas pessoas com mais de 100 anos, como disse há pouco, são quase 3 mil, e também assim, temos no norte, por exemplo, que é a zona mais envelhecida e onde temos mais centenários, temos 843 pessoas. Por isso, assim, também não há assim uma grande concentração. Pode ser que no futuro próximo, esta questão das Blue Zones, não é? Que esta grande concentração de pessoas mais velhas possa fazer sentido. Mas tendo em conta a dimensão de Portugal, não me parece que nós consigamos tão cedo fazer aqui uma Blue Zone. A dimensão, Estela, de, si que é certo que de Xapón con Okinawa, Xapón é un país moi poboado. Evidentemente Loma Linda en California tamén é un estado moi potente, creo que con uns 40 millóns de habitantes dentro do que son os 50 estados americanos. No entanto, Nicoya, penso que era en Costa Rica é un país moi pequeno e pouco poboado. A illa de Cerdeña dentro do ecosistema italiano tamén é unha illa moi pouco poboada, creo que con 1,5 millón de habitantes, e a illa grega de Icaria, pois Grecia ten prácticamente os mesmos habitantes que Portugal. Sim, mas tendo em conta também o que é que são estas zonas e aquilo como é que começou, não é? As Blue Zones, ter em conta esta concentração e também tendo em conta as características físicas, eventualmente sim no futuro, mas tanto quanto eu saiba, German, por agora, não vejo ninguém a querer ver isso, não é? Essa tomada de atenção, ainda que se tenha tentado, não é? Esta grande concentração, mas aqui depois tem a ver com alguma dispersão. Pode ser que num futuro próximo se possa fazer isso, tendo em conta isto, aquilo que acabou de dizer, não é? Que a questão da dimensão não significa assim tanto e que com 843 pessoas, tentar estudá-las onde elas estão, pode ser esse movimento. Eu própria estou também numa pesquisa de investigação com o Japão e com o Cairo, entre outros países, a ver a questão dos supercentenários, não é? Os centenários já são aquelas pessoas que vão para além dos 106 anos e já começa a haver pessoas. Mas só tentando repetir, tanto quanto eu saiba, ainda não há nenhum movimento para poder fazer uma procura ou buscar uma zona de Blue Zones, como tentou, por exemplo, o professor Oscar Ribeiro, que aqui em Portugal também tem falado sobre a questão dos centenários. Pode ser que em breve nos possamos unir à Galiza e ver exatamente nesta zona, não é? Ali na Raia, que possa haver aqui parecenças. Para cando, acabo xa, Estela, para cando un congreso galaico-portugués de envellecemento? Por mim pode ser já, pode ser para o ano. Pode ser para o ano, tenho isso e sim, esta particularidade, sim. Olha, e nós vamos agora fazer o 44º Congresso de Geriatria e Gerontologia, que vai começar agora dia 20, 21 e 22. Mas sim, parece-me muito bem, German. Conte comigo, eu estou nessa. Vamos lá, pode ser já para o ano. Em março, organizar com o seu, dando aqui o seu mote, não é? Aqui no início ao projeto, falando com o professor também Failde, e pronto. E com colegas aí do Norte. Pode contar, sim, podemos já começar a dizer que em março do ano que vem estamos a organizar um congresso galaico-português, ou português-galaico. Maravilha. Galiza-Portugal ou Portugal, sim, e assim tenho a oportunidade de o conhecer ao vivo. Maravilha, Estela. Non sei se nos deixamos alguna cousa máis que queiras comentar. Aquilo que eu queria, de facto, era só repetir esta ideia de que o envelhecimento não é um fim e não é um processo. E todos nós, naquilo que nós vamos fazendo ao longo da nossa vida, quando chegamos a pessoas mais velhas, há de ser o somatório daquilo que fizemos. Por isso aquilo que eu, assim, não é aconselho, mas se calhar alertar, de que cada um de nós, tendo em conta a idade que tenha, comece a preparar esta sua chegada à velhice e que de facto tenha um propósito de vida e que tenha um objetivo, que é isso que nos faz viver. E aquilo que me parece nos dias de hoje é que esta falta de esperança
leva a que, de facto, nós tenhamos um problema de solidão que é transversal a todas as idades, não apenas às pessoas mais velhas, e era isso que eu gostava, era que nós fôssemos, de facto, uma sociedade cada vez mais intergeracional e que houvesse um diálogo no sentido de construção de uma sociedade para todos. Era isso que eu gostava de dizer. Pois Estela Betancourt, investigadora do Instituto Superior de Ciencias Sociais e Políticas da Universidade de Lisboa, obrigadísimo polo seu tempo e até a próxima, un placer. Obrigada, até à próxima. Obrigada. Chao, chao. Chao, Estela. Adeus. Obrigada. O resto um bom dia. Com licença. Pois de Lisboa voltamos miño para arriba despois de falarmos con Estela Betancourt, esa perspectiva portuguesa na cuestión investigadora, na cuestión de perspectivas pois actuais sobre o envellecemento do lado sur do Miño. Estamos outra vez aquí no estudio xa con Tania Lorenzo e Adriana Tavares, que dentro do plano teórico, pero que tiveron o gusto de facer algo práctico, un traballo que nos interesa aquí darlle tamén voz, con ese perfil das persoas centenarias en Ourense, que, como sabedes, estamos comentando, pois dentro das zonas embellecidas é a máis embellecida. Un estudo piloto, graciños pola vosa paciencia, xa estou, como dicimos, con vosco. Tania, Adriana, Tania, quen queira, por que este traballo? Como foi un pouco a idea? Bueno, creo que tanto Adriana como eu non tiñamos inicialmente esa idea, pero nada, Chema comentónos a idea que ibas a empezar a investigar sobre isto, como el dixo, ahora xa se empeza con este estudio a nivel Galicia en termos moito máis amplos, en termos máis serios, non? Xa estamos falando dunha cousa máis importante. Entonces, nada, había que empezar, eran os primeiros estudios que se facían a Ourense, non había nada ao respecto, todo o que había estudiado era de persoas maiores, pero hasta os 90 anos non pasaban esa barreira. Entonces creo que as dúas, cando nos lo propuxo, nos pareceu moi interesante, e ahora arrancamos e empezamos ese estudio piloto, que era a primeira vez, ¿no?, que se facía algo destas características en Ourense. E como foi ese estudio piloto, Adriana? Como foi ese paso a paso? Supoño que é moi interesante tamén a cuestión das entrevistas. Como levastes adiante o proceso? Bueno, ao principio foi un pouco costoso, porque o contactar, primeiro decidimos contactar cos concellos, bueno, miramos polas estadísticas do IGE onde estaban situadas as persoas pois que encaixaran no noso perfil. Que concellos son? Dentro do Ourense, a comarca, bueno, os sitios onde a máis xente maior había, pois era o Carballiño, o Ribeiro e as terras de Celanova, que son as que comentamos ao principio do programa, que sí, están aí aquí da cuestión de máis centenarios. Son as que máis, sí. Bueno, pois tivemos bastantes portas pechadas con isto da protección de datos. Logo, pois, houve concellos que sí que abriron as portas e nos pasaron directamente con familiares ou os lugares onde estaban, onde podíamos contactar directamente, e outros, pois, bueno, que pois por tema de protección de datos non quixeron. Despois de iso, pois, a verdade é que foi todo rodado, en canto tivemos os datos de contacto, as persoas maiores pois estaban entregadas, vamos, que encantabasles ir allí, presentarse, explicarlle para que iba a ser a entrevista, falar con elas durante esas horas. Sí, cal eran os obxectivos desas entrevistas? Que pretendíades encontrar? Pretendíamos encontrar a ver si se parecían un pouco as características as que Michel Paulin e Gian Pes pois acuñaron como bluzóns, no? Antes falaba Chema sobre isto.
as Blue Zones caracterízanse principalmente por ter unhas condicións semellantes entre as persoas, enfocadas sobre todo en temas de alimentación, de estilos de vida, da espiritualidade, dos propósitos na vida, do estrés, desa boa saúde ao longo da vida, e queríamos ver se coincidían tamén cas características das persoas maiores aquí en Ourense, no? Efectivamente vimos que había moitísimas similitudes. Sí, que Ourense podía ser un gran potencial como o 6º punto azul, o 6º punto Blue Zone, xa que, como decía Tania, pois son concentracións de xente maior nun punto moi concreto. Neste caso, está abarcado Ourense, pero sería, pois neste caso, Terra Celanova, para ben ou mal a quen lle moleste ou non. Terra Celanova aí, pois, indica que as persoas maiores, os 9 elementos máis ou menos que se teñen en conta para establecer un Blue Zone, pois son os que tiñan. Podes repetir, que pareceme interesantísimo, non? Para que nos quede ben claro, a que nos está escoitando tamén, a alimentación, sobre todo o mundo ten claro que a alimentación é fundamental. Entendo eu que horta, non? Esta xente, este tipo de xente consume moito produto local, propio. Sí, de aproximación, sobre todo, tamén, interesante a copa de viño sí, tinto. O consumo, eso sí que é algo, tanto nas Blue Zones xa catalogadas a día de hoxe como aquí en Ourense, no? A copa de viño a comida, unha dieta, moi parecida á dieta mediterránea, non? No que predomina o produto de autoproducción, sobre todo. Tamén unha cousa moi interesante que nos chamou moito a atención foi ese de quedarse a medio encher, no? Que nunca comían hasta estar fartos de todo, sino que quedaban aí un 80%. Sí, tamén que comían rápido, pero tamén eso que comían rápido entendemos que era pola situación que viviron anteriormente, como por exemplo a guerra, a fame, todo iso, que agora pois están máis relajados. Isto era outro dos puntos, que nada de estrés, cero estrés. O estrés que comentábamos antes con Chema, anotei por aí por unha esquina, parece un punto tamén para que todos teñamos que reflexionar, non? É dicir, os vellos sin pastillas, evidentemente a xente maior tamén temos o concepto moitas veces errado de están todos tomando non sei cantos medicamentos, moita xente que está na súa casa e perfectamente pasa sin ningún tipo de medicación, máis alá do tópico. E moitos novos con ansiolíticos, non? Xente de menor de 30 anos, de 25, rapaces novos de 18, 20 anos, cheos de ansiolíticos. Desde logo que o que sacamos en limpo deste estudio foi que lonxe da idea estereotipada e negativa que temos das persoas maiores, no? Que asociadas esa imaxen que temos de medicación, de pastillero, moita toma de medicación, que a maioría que nos decían que nada, que ningunha pastilla ao longo da súa vida, ningunha enfermedade crónica grave, operacións mínimas, embarazos, algúns bastante embarazos. Sí que hai que destacar, cero visitas ao médico. Sí, hai que destacar que son as mulleres as que predominan ante os homes a idades máis longas. Operacións nulas, visitas ao médico, como decíamos, cero, catarros, que iso? Nada. Que hábitos, que costumes, antes comentaba deso do viño, supoño que unha rutina activa, non? De sentirse sempre... Ejercicio, sobre todo é iso que mencionábamos antes, o sair a horta, o sair a coidar, como dicía Chema, o ganado, cousas así. Moitas das entrevistas tamén eran agrícolas, a xente viña da gandería, entonces era, pois, contábanos, pois tiña que ir ao campo de pequena e levarlle ao meu pai, neste caso pois unha muller, levarlle ao meu pai a comida a media mañá e aos meus irmáns, cousas así. Sí, unha característica das Blue Zones é ese propósito de vida, ikigai, e chaman eles, no? Eso é algo que tamén é aquí, cando lle preguntabas se eles tuveran un propósito claro de vida, decían que sí, todos os días se levantaban con un propósito, no? E era, pois, eso, como se decía, levar o gando, facer as súas tareas, ter ese consumo, ese alimento de autoproducción, eso mantiña os activos e manténos a día de hoxe. Non hai que olvidarse porque eles siguen. Tamén unhas redes sociais sólidas dentro da comunidade e coa familia tamén. Sí que se ven moi involucradas a xente que está ca familia ou que traballa ou está co medio social do entorno. Sí, unha estrutura
unhos círculos. Eso fai que a mente tamén este áxil nestes momentos. E a miña pregunta é, estarás coitándonos algún ointe do lado galego que máis ou menos teña un pouco a xeografía do país na cabeza e diga, por que Terra de Celanova sí e Chantada ou Terra Chá ou Betanzos non? Pois tamén teñen zonas agrícolas, tamén teñen un estilo de vida moi parecido, ou tiveron, bueno, máis ou menos o ABC que podemos detectar en Celanova. Dentro da especialidade ou dentro da especificidade, por que Celanova aínda máis específico, aínda máis especial? Supoño que será a gran pregunta que tampouco é tan fácil responder, non? Eso é que exactamente esa é a pregunta que, bueno, que características Bluzóns son puntos concretos, o que falaba pois Chema Estela en Portugal, o tema hai moitas persoas maiores pero dispersas ao longo de neste caso da comunidade de Galicia, pero concretamente Celanova pois reúne unhas características que aí hai que estudiar si son moi similares ás Bluzóns, no? E por qué nese conxunto poblacional está tan concentrado as persoas centenarias, no? Daí a diferencia en que porque non Galicia e si Celanova. Sí. Para os que nos escoiten, a comarca de Celanova conta con uns 17.000, 18.000 habitantes, se mal non recordo. Está no sur e oeste da provincia de Ourense, pegadiño á raya con Leboreiro, con Castro Leboreiro, con Melgaso do lado portugués, e ten unha poboación efectivamente moi envellecida, con creo que uns 90 ou 100 centenarios había. Sí. Cando nos fixemos a investigación nese momento había sobre uns 60 e pico persoas solamente no que era a comarca de Celanova, bueno, que son cifras moi significativas, ¿no? para iniciar esa investigación. Sí, sí. Pareceme espectacular, non? Un pouco. Falábamos antes tamén fora da antena a cuestión do radón, que está moi de moda, non? Falar do radón, da cuestión un pouco da contaminación e do gas vía pedra típica de Galicia, a cuestión do subsolo e demais. E enfocaba un mapa que teño por aí das zonas de radón. Casualmente Celanova é unha das zonas que menos emisión de radón ten. Entendo eu que a calidade da auga, a cuestión dos gases, a polución, a contaminación, bueno, haberá aí algunha cousiña máis que faga que Celanova teña eses datos por riba da media. Efectivamente, o sea, entran moitos factores. Ese estilo de vida, pois esa naturalidade, digámoslo así, no, do entorno que fai que, bueno, pois que as características tanto a nivel de non estrés, de alimentación, de saúde mental, de participación da sociedade, tamén do exercicio, todo iso é o que o que fai especial o que é Celanova. Tamén o tema ambiental sí que vai impactar, pero claro, tamén que ten Okinawa especial para que sea Okinawa e non outra rexión de Xapón. Xa. Aí está a cuestión. Moi ben, cales son un pouco as conclusións un pouco que fomos comentando, ou tendes algunha cousiña máis que destacarades unha vez que acabastes o traballo, que puxestes en práctica, que dixestes pois estes factores son máis importantes, estas conclusións impresionaron-nos máis? Pois eu aí destacaría tamén, creo que detectamos as dúas, que fai falta que máis traballo e máis estudio sobre isto, e que non podamos tampouco, por ser xente maior, xa deixala de lado, como viñamos dicindo anteriormente cando estaba Chema, traballar o que o envellecemento activo, sobre todo, para non chegar ao final, que como eu sí que estou aí con Chema, de que ao final de todo a residencia, sí, pero antes de eso traballar o previo a chegar o mal. Todas as persoas coincidían en que tiñan ganas de seguir vivindo. Unha das preguntas que lles facíamos nesas entrevistas era si algunha vez chegaran a pensar si vivirían tantos anos, non? Eles decían que, bueno, algúns decían que sí, porque os seus pais ao mellor xa morreran máis maiores, non? Pero outros decían que non, pero es que lles encanta isto, é que queren seguir vivindo, que é unha reflexión, non? Con 100 anos é esas ganas de seguir vivindo. É tremendo, non? Cando despois vemos algún rapaz de 16 que
Sí. que se guinda por un balcón. O estrés, aí está, o factor estrés é o que dicía tamén Estela, que antes dixo yo moi ben, a soidade mata máis ca unha enfermedade cardiovascular, non? Esta xente era xente que a soidade non existía, vivir en comunidade, o pobo, os veciños, a familia, a cohesión familiar, estivo sempre moi presente, non? E eso é un gran punto. Está claro que a xuventude que era antes, o que se vivía antes, non é o que se vive agora. Agora casi a toda a xuventude, se non ten unha pantalla, ten algo similar no que pasa todo o tempo. Fai 50, 60, 80 anos as pantallas eran o campo. Sí. E ao final os momentos máis felices da túa vida sempre os asocias a persoas e a momentos de socialización. Entón, bueno, eso debería nos quedar un pouco claro. Non sei se tendes algo máis que engadir sobre o traballo, sobre as perspectivas, sobre o que fomos comentando con Chema e con Estela. No, creo que non. A verdade é que non. Para nós foi unha gran experiencia, a verdad. Unha oportunidade. Moi gratificante. As persoas estaban pero encantadas de recibirnos, pero ben outro día falamos por aquí, botamos un conto e conto vos un pouco máis, non? Esa é a festa do pueblo, ben. Sí, estaban era moi gratificante para eles, pois, que alguén se fixara e se interesara por eles, non? Sentirse, pois, útiles, que valían para algo, valen para moito. Eso nunca temos que olvidalo. Decides que todos centenarios, a maioría mulleres, non? Cantas entrevistas pudestes facer? 14. Sí, fixamos un total de 14, de 100 a 107 anos. Sí, unha media que dara en 104 anos, máis ou menos, entre todos. Se destacar tamén a señora de Ourense, que iba todos os domingos a bailar. Sí. Sí, é eso. Tiñan sempre un propósito de vida. Algúnas incluso era, bueno, eu se me deixan pelar patatas, vou nas pelar, para cociñar, para toda a residencia, o sea, que era como, vale. Pois nada máis, fantástico, agradecervos a vos tamén a vosa presencia, a contribución tamén co voso pequeno gran de area e este pequeno gran traballo, non? Tamén, como digo, de investigación sobre as perspectivas un pouco de envellecemento, sobre o perfil das persoas centenarias en Ourense. Como digo, graciñas, obrigado por virdes ata aquí. A ti. A ti, gratiños. E ata a próxima. Moitas gracias. Pois é difícil resumirmos unha cuestión como o envellecemento en hora e media. Para os que chegastes ata aquí, agradecervos a vosa escoita, a vosa paciencia. Foi moi interesante tanto escoitar a Chema Faílde na súa visión, digamos, máis institucional, desde esa óptica da Sociedade Galega de Xeriatría e Xerontoloxía. Fómonos tamén a Lisboa a falarmos con Estela Betancourt, esa perspectiva tamén portuguesa interesantísima sobre o envellecemento. E agora en estudio acabamos con Tania Lorenzo e con Adriana Tavares falando dese traballo final de grau que puideron facer sobre o terreo, ese perfil das persoas centenarias en Ourense, un estudo piloto. Deixámolo por aquí, recordándovos que estamos no correo en galiportuspodcast@gmail.com para o que queirades, suxestións, queixas ou novas temáticas, o que vos apeteza comentarnos. Estamos nas redes, en Facebook, en X ou en X, e tamén en Instagram. Seguídenos, escoitádenos tamén na Contorna en Radio Arei 107.2 da FM todos os sábados de 12 a unha, redifusión os sábados a noite ás 10 e os luns ás 6 da tarde. Sabedes tamén que seguramente vos relacionades coas plataformas de podcast, de podcasting. Xa temos algúns episodios subidos a YouTube tamén, pero sobre todo seguramente nos tendes escoitado en iVoox, en Spotify, en Apple Podcast, en Podgalego e tamén en Deezer, nesta aplicación francesa. Nada máis, hoxe ata aquí falando de envellecemento. Un beixiño a todos os avós e as avoas, un bico moi grande a toda esa xente que nos fixo ser o que somos, graciñas a xente maior por demostrarnos leccións de vida cada día, canto temos que aprender deles.
Marchamos, como non, vamos embora cun temiña de Deolinda, a avó da María. Chao, chao, obrigado. A Maria é um amor quando se ri faz covinha. Sabe esta canção de cor e até se veste sozinha. É muito bem educada, ela porta-se tão bem, manda beijos a quem passa. Ai, que graça que ela tem. A Maria é toda mãe. A Maria é tão bonita, de lacinho na cabeça. Pelas folhas que rabisca, é artista de certeza. Ou então vai ser cantora, ai como ela canta bem. Ou então será doutora, olha os dedos que ela tem. A Maria é toda mãe. Diz que vai ser princesa ou rainha como a mãe. Faço votos que aconteça e saiba escolher um rei. A Maria é toda mãe. Mas às vezes a Maria acorda com os pés de fora. Chora, esperneia, faz birra e entorna a sopa toda. Ela moe, bate o pé e se diz não vai, não vai. E se diz não é, não é. E se eu grito, grita mais. A Maria sai ao pai. Faz beicinho e bate o pé e se diz não vai, não vai. E se diz não é, não é. E se eu grito, grita mais. A Maria é toda paz. A Maria é toda paz.